Non podía haber mellor escenario para a 28ª Festa da Faba de Lourezán que a carón do Mosteiro de San Salvador, outro símbolo do concello. E así o saben valorar os numerosos veciños e visitantes que se achegaron este sábado ao municipio mariñán para gozar da festa de exaltación da súa xoia gastronómica. É sin dúda ninguna a xoia gastronómica por excelencia e iso pois supón para o noso concello que seña coñecido non só a nivel nacional, senón a nivel internacional. O que eu contaba no pregón é verdad, é que non é que me encontre en un sitio en Madrid na carta Faba de Lourezán, xa me encontrei en varios sitios, iso é moi importante para o pueblo, moita riqueza e ademais unha riqueza sostenible. Un produto que ademais de terse convertido no principal sinal de identidade de Lourenzá, crea riqueza de emprego no rural, un dos motivos polos que a cita conta co apoio da Deputación. Nos creemos ademais que é unha forma de vida, hai moita xente que está a cultivar faba neste fermoso val de Lourenzá e a Deputación ten que estar aquí, como está en todos os concellos, apoiando todos os produtos, pois estes autóctonos, e que nos dan un nombre á provincia de Lugo, non? Mucha gente que trabaja, porque aunque sea un momento puntual e a empresa la tenga unha persona, sempre contrata esa gente que te ayuda, porque lleva moito trabajo. E vivimos de ello, la gente del campo e la outra gente, porque se nosotras vendemos, vende el zapatero, vende el carnicero e todo, hasta pisos compramos, fíjate. Este é o resultado, logo dun proceso laborioso nun val cunhas condicións idóneas para o seu cultivo. Ademais, a súa alta calidade está certificada. Porque ten unha indicación xeográfica protegida, é por algo será, será que ten calidade, senón non lo daban. Alta calidade a uns prezos que oscilan entre os 4 e os 10 euros segundo a variedade. Unos precios moi económicos para o trabajillo que dá. Moitos dos visitantes anímanse a comprar. Algúns, como este matrimonio madrileño, leva todos os anos varios kilos para a familia. Hoy nos encantan, riquísimas, son moi buenas, e a mis hijos igual, les encanta, por eso íbamos para nosotros e para ellos. Pero para pasar das palabras aos feitos, o mellor é probar as fabas. Nesta festa houve degustacións gratuitas. Que é o que as distingue de outras? A de Lourenzá é de Lourenzá, Pola piel e por todo. E que é mellor que uns expertos en fabadas como os asturianos para decirnos como están. Las fabas aquí sí, la primera de tal. Me dijeron que estaban moi ricas e entón para probar. La verdad que están moi ricas, non? Para repetir, non? Está moi bien, mira, el año pasado ya estuvimos aquí e traje a mi cuñado para repetir e, bueno, moi bien, moi bien. A festa que continuará mañá domingo durante todo o día inclúe moitas outras actividades, como esta show cooking a cargo da Asociación de Cociñeiros da Mariña ou varias actuacións musicais.